Trasladado en helicóptero un condutor ferido nun accidente en Rianxo. Tivo que ser excarcerado do vehículo que conducía tras colidir frontalmente con outro turismo. Que tal? Moi boa noite. De seguido ofrecémoslles máis información deste grave accidente. Antes, titulares. A AMPA do CEIP Ana María Dieguez de Asados retomou as mobilizacións para exixir máis recursos educativos. Reclaman máis especialistas e o desdobre dunha aula. O Concello de Pontevedra máis que satisfeito coa acollida da súa programación de verán. Foron máis de 300 actividades que atraeron á cidade a milleiros de persoas. A Confraría dos Viños de Rías Baixas traslada o seu capítulo a Ribadumia. A cita será esta fin de semana cunha trintena de confrarías confirmadas. O mellor circo xa enche as rúas de Vilagarcía. Está en marcha o Festa Clown con espectáculos mañá, tarde e noite e oferta para todos os públicos. Pontevedra acolle esta fin de semana 3 probas de orientación deportiva. Serán en Monteporreiro, a Illa das Esculturas e o Casco Urbano. Estamos nas novas do día. Comezamos. Un choque frontal entre dous vehículos esta mañá en Rianxo, no lugar de Rial, na parroquia de Leiro, deixa un condutor ferido de gravidade. Foi necesaria a excarceración do condutor dun dos turismos, que foi ademais mobilizado no helicóptero medicalizado ao clínico, onde permanece con prognóstico reservado. O accidente tiña lugar ao redor das 11:20 desta mañá na estrada provincial de P3301, á altura do núcleo de Rial, na parroquia rianxeira de Leiro. Por causas polo de agora descoñecidas, producíase unha colisión frontal entre dous vehículos, un Nissan Navara e un Citroën Xantia. O condutor é o único ocupante deste último vehículo, un mozo duns 21 anos quedou atrapado no seu interior, polo que foi necesaria a súa excarceración. A consecuencia das feridas sufridas foi mobilizado o helicóptero medicalizado, que se encargou do traslado do mozo ata o clínico de Santiago. Recibimos un aviso por medio de 112 informando de dos vehículos, un accidente de tráfico, un cambio de rasante con dos vehículos, cun atrapado. Al llegar al punto, sí, llamamos los primeros, que no estábamos muy cerquita en otra intervención, y al llegar nos encontramos con el conductor del Citroën Xantia atrapado. El otro conductor estaba herido leve, que se trasladó a una ambulancia para el centro de salud, y en ese momento empezamos con las maniobras de descarcelación, retirando el techo y abatiendo el salpicadero que estaba atrapado por piernas en la altura de la cintura. Y trasladado por el H3. Estaban los médicos del H3 con nosotros, en todo momento colaborando con ellos, hasta que se retiró del sitio. Aínda que en ningún momento da intervención perdeu a consciencia, o seu pronóstico é reservado. Sí, o rapaz estaba consciente, falaba todo o tempo con nós, colaborador, pero levaba o golpe do impacto, pero pronóstico reservado hasta que o digan os sanitarios, pero en principio non perdeu a consciencia en ningún momento e nós foi quitar as labores de retiralo do vehículo. O condutor do outro vehículo tamén resultou ferido, aínda que de menos consideración, polo que foi trasladado ao centro de saúde da localidade. Ademais de efectivos dos parques de bombeiros de Boiro e Ribeira e persoal de urxencias sanitarias de Galicia, tamén foron movilizados ata o lugar Policía Local, Protección Civil e Garda Civil de Rianxo, así como unha dotación de tráfico que se encargou da realización do correspondente atestado. A consecuencia do choque e o estado no que quedaron os dous vehículos en medio da calzada, a estrada permaneceu cortada en ambos sentidos de circulación durante varias horas. Seguimos en Rianxo. Ali era detido un veciño da localidade implicado nunha liorta que se saldou con 2 feridos por arma branca. Os feitos aconteceron este domingo no núcleo rianxeiro do Pazo. A lea iniciouse no interior dun domicilio e continuou posteriormente en plena rúa, onde o agora detido acabou ferindo a 2 persoas. Tras o aviso dun particular que presenciou o suceso, trasladáronse ata o lugar varias patrullas da Policía Local e da Garda Civil de Rianxo. Tamén unha ambulancia do 061 que trasladou os feridos ata o centro de saúde para examinar o alcance das lesións que non revestían gravidade. O presunto autor dos feitos quedou a disposición do xulgado de Padrón que instrúe a causa.
Reunión entre a Xunta e os concellos da provincia de Pontevedra para reforzar a coordinación fronte aos incendios forestais. Esta mañá foron convocados polo delegado territorial Agustín Reguera a un encontro no que tamén participou o xefe de Servizo de Prevención de Incendios Forestais, Manuel Francisco Gutiérrez. Reguera trasladou aos rexedores a situación excepcional que se está a vivir neste mes de agosto, que dixo obriga a dar prioridade absoluta á defensa das persoas e das vivendas nos lugares nos que os lumes están a avanzar con especial violencia. Así as cousas, matizou que na provincia de Pontevedra conseguiuse controlar os lumes declarados ata o momento. Ante esta situación, o delegado da Xunta pediu aos alcaldes que extremen a vixilancia en zonas sensibles, como áreas de interface urbano-forestal, espazos protegidos ou lugares con elevada carga vexetal. Tamén se lles pediu que revisen o estado das faixas secundarias e que informen aos veciños da importancia de manter estes espazos libres de biomasa. Así mesmo, instouse os concellos a dispoñer dos seus medios humanos e materiais preparados para ser activados en caso de emerxencia, revisar os puntos de auga municipais e constituir as brigadas municipais previstas nos convenios se aínda non o fixeron. Finalmente, lembrouselles a importancia de dar aviso inmediato ao 085 ante calquera incendio. Dende o 1 de agosto rexistráronse 492 incendios en Galicia, uns 370 máis que no mesmo período do ano pasado. Só na xornada do domingo chegaron a declararse preto de 30 novos lumes. Recuperan os obxectos roubados no Colexio Santomé de Cambados. A Garda Civil identificou 7 menores de idade, 4 de máis de 14 anos e 3 de menos de 14, veciños de Cambados, A Coruña e Canarias, como presuntos responsables. Segundo as pesquisas, os rapaces accederon ao interior do recinto a finais do mes de xuño e, tras romper unha vidrieira, entraron no edificio e levaron botellas, material de oficina e 5 ordenadores portátiles. Agora os axentes recuperaron os ordenadores, 2 gravadoras de DVD, un cargador de portátil, uns auriculares con micrófono e varios cables. As dilixencias remitiránse á Fiscalía de Menores de Pontevedra. A AMPA do CEIP Ana María Dieguez de Asados retomou as mobilizacións para demandar a incorporación de profesorado de cara ao curso que está a piques de comezar. Reclaman a incorporación dos especialistas en PT e AL a tempo completo, así como o desdobre da aula de quinto cunha ratio de 28 alumnos. O igual que xa fixera durante o curso pasado, a AMPA do CEIP Ana María Dieguez de Asados volveuse mobilizar para reclamar máis recursos educativos. A pasada tarde concentrábanse no patio do colexio para exixir un orientador, un PT e unha L a tempo completo, xa que na actualidade están compartidos con outros centros. Nós o que pedimos é outro PT a tempo completo, porque agora mesmo co persoal especialista que hai, en ningunha das especialidades, nin de PET, nin de audición e linguaxe, nin de pedagogía terapéutica, nin audición e linguaxe, se cubre nin o 50% das sesións que realmente se necesitarían. Entón, o que reivindicamos é un especialista, un profesor especialista de PTAL a tempo completo en cada especialidade. Ademais da incorporación de especialistas para dar cobertura ás necesidades de apoio de moitos alumnos, os pais reclaman que se creen 2 aulas de quinto de primaria. Este curso conta cunha media ponderada de 28 alumnos, por riba da ratio establecida. Hasta agora tiñamos un profesor de apoio a media xornada, o que se pide é a creación de 2 aulas e un tutor para as 2 aulas de quinto. Non é normal que nunha clase haxa 28 nenos que se reclame e que non se faga nada. Pasa isto na clase de quinto, dignos que igual non se está utilizando os profes como se teñen que utilizar e que non se dan os apoios, non se centran os apoios nesa aula. É que claro, temos esa aula de 28 rapaces, 24 pero que ponderan como 28, pero que despois non é que o resto do centro non teña ninguna necesidade. Suben nenos de infantil a primeiro de primaria que teñen bastantes necesidades tamén, hai nenos na clase de terceiro que tamén teñen moitas necesidades e os números non dan, o sea, as horas que hai de profes non dan para atender eses rapaces.
Ademais de seguir co calendario de movilizacións, non descartan adoptar novas medidas de presión, entre elas a de non mandar os nenos a clase ata que se garanta unha atención educativa de calidade. Volveremos a mandar escritos, volveremos a mandar notas de prensa, e temos na mente facer unha asamblea xeral no colexio, cas familias, para ver que medida de presión máis contundente podemos facer, e incluso nos plantexamos empezar con 0 nenos no cole para o próximo curso. A Deputación da Coruña vende sacar a licitación ás obras de mellorado firme na estrada provincial de P7304 que conecta Xarás con Olveira, no termo municipal de Ribeira. A actuación afectará os puntos kilométricos entre o 0 e o 4 deste vial. A intervención cun prazo de execución previsto de 5 meses suporá unha importante mellora na seguridade viaria e na comodidade da circulación tanto para vehículos como para peóns. O orzamento das obras ascende máis de 450.000 euros. Con esta licitación, a Deputación da Coruña dá un novo paso no seu compromiso coa mellora da rede viaria provincial, garantindo unhas condicións máis seguras e confortables para o tránsito en Ribeira. Luís Soujo vende ser elixido como novo presidente da ARD Ría da Estrela en substitución de Santiago Freire, que ocupaba o cargo até o de agora. O cambio de alcaldía en Noia foi unha das circunstancias que motivou o relevo. A de Oujo foi a única candidatura presentada e de consenso por parte dos 5 concellos integrados na ARD e dos distintos partidos políticos representados, PP, PSOE e BNG. O cambio na presidencia da entidade supuxo tamén a modificación da Xunta Directiva da Ría da Estrela. María Lago, alcaldesa de Muros, seguirá como vicepresidenta. Francisco Pérez, recentemente elixido alcalde de Noia, asumirá o cargo de tesoureiro. Francisco Calo, alcalde de Outes, actuará como secretario e Teresa Villaverde, alcaldesa de Lousame, será vocal. Facemos unha pausa para a publicidade, voltamos de contado. A Garda Civil detivo un condutor que fuxira tras atropelar un peón en Vilagarcía durante a festa da auga. O home, un veciño de Arteixo de 24 anos, foi interceptado conducindo un vehículo con danos no parabrisas dianteiro nun control de alcohol e drogas o pasado día 16 de agosto. Tras facerlle as probas, deu positivo en alcohol. Posteriormente coñeceuse que os danos do vehículo correspondían cun atropelo a un peón que resultou ferido de consideración no casco urbano de Vilagarcía. Deste suceso estaba a encargarse a Policía Local. Do traballo conxunto entre os dous corpos derivou a investigación dos seguintes delitos: contra a seguridade viaria por conducir baixo influencia de bebidas alcohólicas superando as taxas legais permitidas, así como un delito de abandono do lugar do accidente e un delito de lesións por imprudencia. As dilixencias remitiránse ao xulgado de Garda de Vilagarcía. En canto ao dispositivo especial da Garda Civil no marco da Festa da Auga, deu como resultado preto de 170 condutores denunciados, case un 100 por conducir superando as taxas de alcoholemia permitidas ou facelo con presenza de drogas. Ademais, varios foron investigados por vía penal. O impacto da Festa da Auga de Vilagarcía deste 2025 foi maior do calculado inicialmente. Así o apuntan a Big Data elaborada pola compañía telefónica Orange para a Mancomunidade do Salnés. Baseándose na xeolocalización dos teléfonos móviles, Vilagarcía recibiu 55.454 visitantes o día 16. A esta cifra hai que sumar os case 47.000 residentes. Tamén os máis de 7.000 regulares, que son aqueles que acoden habitualmente a Vilagarcía García, ven por traballo, compras ou outro motivo. Con estes datos sobre a mesa ao día da Festa da Auga, o Concello chegou aos 109.487 habitantes, prácticamente o triplo da súa poboación oficial. As cifras amosan que con respecto á edición de 2024, as visitas incrementaron nun 18%. Dende o Concello sinalan que estes datos refrendan o que se intuía grazas a outros indicios, como a ocupación do espazo público ou a experiencia dos axentes de seguridade, que a deste ano foi unha das edicións máis multitudinarias da Festa da Auga.
Pontevedra despediuse onte das festas da Peregrina, unha das citas centrais da programación do verán da cidade que conta con máis de 300 actividades. Dende o Concello valoran moi positivamente a resposta de veciños e visitantes. Segundo o alcalde Miguel Anxo Fernández Lores, a cidade estivo de bote en bote. E ao final o que estamos intentando, e eu creo que o conseguimos, foi conseguir que a xente sexa feliz. Os que nos visitan e os pontevedreses durante todos estos meses de verán, non? Logrouse ampliar a oferta sin perxudicar nin perder a nosa identidade como unha vila amable que utiliza os espazos públicos como lugar de encontro, festa e tamén como descanso, non? E tamén resaltar tamén digamos, a programación descentralizada. O rexedor salientou que os distintos eventos e actividades das últimas semanas desenvolveronse sen incidentes reseñables, cunha convivencia exemplar, dixo, entre veciñanza e visitantes. Ademais, Fernández Lores puxo en valor a aposta por deseñar unha programación estival cun equilibrio entre a programación de balde aberta a toda a cidadanía coas iniciativas paralelas de pago, como son o Río Verbena, que se celebra esta fin de semana, o Big Sound ou o concerto de Jennifer López. Tamén destacou a aposta por incluir na programación bandas e artistas galegos, como foi o caso de The Rapants. Agora o goberno local xa pensa noutras grandes citas do final do verán pontevedrés, como son a Festa do Demo e a Feira Franca. Ribadumia acollerá esta fin de semana o capítulo da Confraría do Viño Rías Baixas. A cita cumpre a súa 19ª edición e volve ao municipio despois de preto dunha década, celebrándose en Vilagarcía, co obxectivo de estender as súas actividades a outros puntos do territorio de Rías Baixas. A programación comezará o día 22 coa recepción das máis de 30 confrarías enogastronómicas de España, Francia e Portugal que participarán na cita. Celebrarase na adega Lagar de Pintos. Xo sábado será o capítulo solemne que acollerá o auditorio de Ribadumia. O acto arrancará despois do desfile das confrarías polo centro do municipio e a recepción oficial co alcalde David Castro. No marco do capítulo, a confraría irmandarase coa indicación xeográfica protexida das aguardentes e licores tradicionais de Galicia. Tamén se nomearán os novos confrades. Despois, a Carballeira de Ribadumia acollerá o xantar oficial. O domingo, os participantes visitarán o mosteiro da Armenteira e o campo de golf. Ademais, haberá un xantar campestre en Torre de Quintás, no Concello de Meis. A confraría quixo poñer en valor o impacto desta programación na contorna. Segundo os seus cálculos, en edicións anteriores supuxo un movemento económico duns 80.000 euros. Creo que é un turismo de calidad. A xente que ven, hai que contar que é xente que está defendendo sempre un produto de denominación de orixe, calquer produto, tanto anchoa de Cantabria como espárrago de Navarra, como queso de Azábal, queso manchego, etc. Todos están defendendo produtos de primeira orden, o sea que é unha xente que gastronómicamente falando é moi interesante para Galicia, polo tanto, nós facemos que veña aquí pois xente de Portugal, Francia e do resto de España, non? Desde Córdoba, do aceite de baena, hasta os espárragos de Navarra. E que reunamos aquí en Ribadumia pois un número de cofradías importantes a nivel nacional, e non sei se ven algunha de internacional, pero sí a nivel tamén internacional, pois para nós como esa primeira vez experiencia de, bueno, do que pode ser unha organización, pois para nós é moi atractivo. Temos que facer precisamente un evento importante, un evento de comarca, un evento de Rías Baixas, un evento que poida chegar precisamente a todos os povos e tamén a esas cofradías que veñen desde distintos puntos, cada unha defendendo o seu produto, non? Para nós é importantísimo estar aquí porque consideramos que todo o que sexa dinamizar o territorio, promover turismo, atraer visitantes de calidad, turismo de calidad e sostible é un pulo importante para Rías Baixas e para a provincia de Pontevedra.
Os vilagarciáns xa se deixan conquistar polos contos, a comedia e a música, coas rúas da vila cheas do mellor circo. Onte pola noite arrancou o Festa Clown. Fixo co espectáculo o Minotauro de Nacho Flores e a Gala Solidaria por Palestina, circo contra a barbarie. Hoxe a programación xa se estendeu durante toda a xornada. Pola mañá houbo espectáculo inclusivo da man de Igualarte e os usuarios de Con Eles e a primeira proposta de Superroquiños con Charlatán Rodríguez de Rendos Pequeno. Xa pola tarde foi a quenda de Enrico de Circo Cambuche no certame Festa Clown e de Marta Alonso Tejada co seu Dance Join. Mañá a Festa da Risa entrará con forza no seu terceiro día. A xornada comezará ás 11 no Parque Miguel Hernández cunha primicia, a estrea de Desnortadas, a nova proposta da recoñecida narradora oral Vero Rilo. Ás 12:30 a Praza de Rabella transformarase nunha bella fábrica onde todo pode pasar con enredos, a nova peza da compañía arxentino-galega A Vela Circo. Pola tardiña, o mexicano Abraham Arzate presentará El Romper Récords, un personaxe entrañable e tolo por igual que fará todo o posible por converterse nun ídolo mundial do deporte. O día pecharase ás 9 da noite de novo na Praza da Segunda República con Ridi Pagliaccio, da man dos extremeños a Saco Producciones, un espectáculo de clown clásico. O Concello de Boiro acolleu esta mañá o acto de entrega da recadación do torneo solidario interparroquial de fútbol. Foron máis de 10.000 euros destinados íntegramente á Asociación de Cancro Infantil e Xuvenil de Galicia, a SANOG. 10.329 euros. Esta foi a contía recadada no torneo solidario interparroquial de fútbol celebrado pasado 28 de xuño en Boiro. Os seus organizadores facían entrega esta mañá do cheque á Asociación de Cancro Infantil e Xuvenil de Galicia, a SANOG. Este torneo solidario nacía hai 3 anos grazas ao espírito solidario dun grupo de amigos que viron a oportunidade de contribuir a unha boa causa ao tempo que promovían a práctica deportiva. Como parte da organización, pois agradecer a todos e cada un dos meus compañeros e compañeiras, porque isto non é unha empresa ni unha asociación, é un grupo de amigos e amigas que un día tomando unhas cervezas decidimos pois facer algo diferente para axudar no que nós podíamos. Con este torneo le damos visibilidad al cáncer, que es una palabra que da muchísimo miedo, muchísimo respeto. Bueno, eso es una forma de perder un poco ese tabú y recordar que el lema del partido es métele un gol al cáncer y me parece súper bonito. Con todo lo que recaudamos, pues podemos meter muchos goles. Dende a súa creación, o torneo destina toda a recadación a SANOG, que leva 13 anos prestando apoio ás familias con nenos enfermos de cancro. En ASANOG pues, formamos un equipo profesional con terapeutas, psicólogos, traballadores sociais, unha rede de voluntariado. Todo ese equipo pues, apoia a estas familias que están pues, a pasar por ese período, tanto antes como durante como a despois do diagnóstico, porque o cancro non só remata cando é o último tratamento, hai unhas secuelas tanto físicas como psicolóxicas. Dende o Concello de Boiro, que colabora coa iniciativa, agradeceron o apoio de numerosas empresas patrocinadoras, así como de voluntarios e de toda a cidadanía boirense, que unha vez máis foi exemplo de solidariedade. Darlles as gracias tamén a todas as persoas que fixeron posible que traballan este grupo de amigos e amigas que de forma desinteresada están traballando para esta causa solidaria e tamén, como non, a todas as empresas que doaron todos os produtos para poder facer eses sorteos. E sin olvidarme da xente que asisteu, que é fundamental que asisteu ao campo esos días para facer posible que hoxe estemos aquí e que a SANOG poda facer e cumplindo todos os traballos que ten encomendados. Seguimos con deportes. Boiro acollera este vindeiro sábado 23 de agosto o Campeonato Galego de Barco Dragón. A proba, que terá lugar en Praia Xardín a partir das 3 da tarde, está organizada polo Club de Piragüismo Rías Baixas e a Federación Galega de Piragüismo. Agárdase unha participación dunhas 36 embarcacións en categorías senior e veteranos.
Praia Xardín será escenario este vindeiro sábado 23 de agosto baixo a organización do Club de Piragüismo Rías Baixas e a Federación Galega de Piragüismo do Campeonato Galego de Barco Dragón sobre a distancia de 2000 metros. A proba, que arrancará ás 3 da tarde, forma parte da Liga Galega de Barco Dragón para as categorías sénior e veteranos. Este sería o segundo ano que organizamos este campeonato. O ano a cita anterior foi fai 2 anos que organizamos tamén este campeonato galego de Barco Dragón aquí nas inmediacións da Praia de Barraña. A proba vai transcurrir en un circuito de 500 metros, totalmente paralelo á playa, así que vai ter moita visibilidade por parte dos bañistas, dos espectadores que estean ali na playa. Dende a organización destacaron o alto número de participantes, xa que reunirá uns 300 padexeiros pertencentes a distintos clubs de toda Galicia. Participarán un total aproximadamente en torno ás 200 deportistas das categorías sénior e veterán, e teremos en total un entorno ás 30 embarcacións da modalidade de 12 padexeiros e en torno ás 6 embarcacións da modalidade de 22 padexeiros. Dende o Concello que colabora coa proba destacaron tamén a importancia deste tipo de eventos deportivos, facendo unha chamada á veciñanza a asistir a presenciala, xa que merece a pena vela, ao tratarse dunha disciplina en auxe e moi espectacular. O concelleiro aproveitou tamén o acto para darlle os parabéns aos membros do Club Piragüismo Rías Baixas polos éxitos que está a cadar últimamente nesta modalidade deportiva. O ano pasado quedaron campeóns do mundo, este ano terceiros, competindo aí cas potencias mundiales que son as embarcacións asiáticas, e darlle enhoraboa, como digo, porque é dun mérito tremendo que en tan pouco tempo esta embarcación se poña a ese nivel como se está poñendo da man do piragüismo Rías Baixas, porque estamos falando de que a maioría dos integrantes da selección española pois foron daqui de Boiro. Esta fin de semana Pontevedra collerá varias probas enmarcadas na orientación deportiva. As 3 citas reunirán na cidade a centenares de participantes. Son o Campeonato Xunta de Galicia Trailó, que se celebrará en Monteporreiro o sábado pola mañá, e 2 probas da Liga Galega de Orientación Sprint, unha nocturna o sábado pola noite na Illa das Esculturas e outra que será a 4ª proba da Liga Galega de Orientación Sprint, xa o domingo no casco urbano da cidade. Son 3 eventos en uno porque aglutinamos no fin de semana. O sábado pola tarde faremos no que é o Parque de Monteporreiro, faremos o Campeonato Galego de Trailó, que é un campeonato de orientación de precisión, pero que é inclusivo. Logo pola noite tenemos lo que son ya as pruebas oficiales de la Liga Galega de Orientación Sprint. Sprint es por el tipo de recorrido de corta duración. Uno será na Illas Esculturas o sábado noite, nocturno, e o domingo pola mañán no centro histórico, que se presta moito, al igual que coa escalada urbana, para facer este tipo de eventos. Coa información deportiva rematamos o informativo de hoxe. As novas do día volve mañá con máis actualidade a partir das 9:30 da noite. Sexan felices.